De Galicia. Están deixando todo atado e ben atado. Están aterrados, señor Puy. E mire, señor Puy, voulle facer, si quere, porque está un pouco despistado, Nos igual xogamos a esto do despiste, pero usted está despistado. Eu voulle facer un croquis para que saiba en que sitios estamos cada unha das organizacións políticas. E voulle facer, ademais, en todas as provincias, concellos, para que o saiba, cando fale aquí, polo menos fale con rigor. Fíxese se estou xa por axudalo. E así, cando fale, polo menos poderá saber se está o Bloque, se está Esquerra Unida, se está non sei que, se está Bildu, e así fala correctamente. Porque acaba de meter un zoco, pero zoco ben zocada, vamos. Señor Puy, mire, a nos leccións nesta materia ninguna, Ninguna. Porque vostedes son os da amnistía fiscal. Vostedes son os que se cargaron... Sí, señor Tellado, silencio, por favor. Por favor. Señor silencio. Tellado, por favor. Señora Díaz, no diálogo, os da amnistía fiscal son vostedes e Convergencia daquela e Unión, señor Tellado. Vostedes. Os de baixar os impostos que prometían na campaña e subilos cando gobernan. O IBE, señor Tellado, que os cueiros da miña filla e de todo o mundo os tributamos o 21%. Eso é o marcha do Partido Popular. Son as políticas sociais, señor Tellado, esas que tanto lle gustan a vostedes. Vostedes llevan o marchamo de algo sustancial. Mire, señor Puy, calquera que lea as súas intervencións, as do conselleiro actual, o do señor Montoro e do señor de Guindos, eu son masoca e os leo, teñen como unha coletilla, non? E a coletilla, que é bastante falsa, o que pasa é que eu lle recoñezo que é lexítima pola súa banda porque son neoliberais. Entón, eu xa sei con quen estou discutindo aquí. E a súa coletilla é, prefiren os cartos no peto. E vostedes din nesa tese que económicamente é falsa, pero din que desa maneira no peto azuzamos o consumo. É falso, señor Puy, vostede o sabe. O problema que teñen vostedes é que non creen nos impostos, non queren eso. E o problema que temos nos e as maiorías sociais é que os impostos sirven para redistribuir a renda e para termos servicios públicos, señor Puy. Por eso aí está a súa trampa. Non é certo que ten 2 euriños no peto, vayamos a cambiar o ciclo económico, nin vayamos a facer algo elemental, que é que ter unha sociedade igualitaria, señor Puy, é ter escolas públicas, escolas infantís, é ter sanidade pública, señor Puy, non só Amancio Ortega, non todo o mundo, e esa é a diferencia ideolóxica. Por tanto, eu xa sei que vostede é coherente, tomei literalmente nota do que dixo, perfecto, eu compro iso, pero por eso imos votar en contra, e non me explicou de onde van que van facer ou canto vamos recortar despois desa baixada de impostos, señor Puy. E non o pode dicir porque a trampa que están facendo se lle cae para... Claro, señor Puy. E non me explicitou tampouco isto que sabe que é certo, xa yo intentou retrucar ao señor Beiras no comparecencia de orzamento, se sabe que é certo que esta retallada se aplica no 2017, señor Puy. Sí, señor Puy. Sí, señor Puy. Por tanto, mire, leccións ninguna. O que vostedes saben é que non creen nos impostos, creen nunha sociedade de ricos e de pobre, de clases, que existe, señor, de verdade. De señor Puy é que existe, de verdade que existe, e como dixo Warren Buffett, van ganando vostedes, señor Puy, e queren que os euriños no peto. Queren que nos euriños no peto. Sí, señor Puy, vostede como queira. Máis cousas. Claro, estamos crecendo, señor Puy. Pois se estamos crecendo, volvo a pedirlo, en lugar de mudar só eses aspectos da Lei 1/2012, 29 de febreiro, derroguen a norma. Vaya rematando, por favor. Deixen de atacar aos traballadores e traballadoras públicas. É unha cousa, só, señora... Presidenta, mire, vou ler o artigo 41 respecto do I máis D máis I, señor Puy. É que esta norma parece feita para Amancio Ortega. E di, artigo 34 que se muda, aplicación do dereito privado aos contratos relativos a promoción, xestión e transferencia de resultados de actividade de investigación, desenvolvemento e innovación. Primeiro, réxense polo dereito privado aplicable con carácter xeral con suxeición ao principio de liberdade de pactos e poderán ser axudicados de forma directa, señor Puy, os seguintes contratos relativos a promoción, xestión e nada máis, nada menos, unha cousa menor, transferencia de resultados de actividade de investigación. Punto 2, non teño tempo a ler todo. En todo caso, a transmisión dos dereitos sobre os resultados de actividade
actividade investigadora, un país normal, con recursos públicos, claro, farase cunha contraprestación que corresponda ao seu valor de mercado. E punto 3, vostedes regulan as plusvalías, señor Puy. Esto semella algo moi recente que acaban de facer con Amancio Ortega, es decir, poñer fundacións privadas para que se queden justamente con este, con plusvalías, señor Puy, feito a norma para os seus amigos. E mire, señor Puy, a cacicada, e volvo a dicilo, da mudanza, do golpe de Estado metafórico na noente público de Radiotelevisión Pública de Galicia é de traca, de nota. Sigan así, que por moito que pechen, que bloqueen a ciudadanía deste país, os vota deste povo, non a patadas, sino democráticamente votando. O primeiro golpe o van a levar o 20 de, e o seguinte golpe, señor Puy, xa que están aferrando, efectivamente, na Xunta de Galicia. Nada máis e moitas gracias.